O Xeoparque Mundial da Unesco Montañas do Courel acolle do 8 ao 13 de xullo a 22ª edición do Simposio sobre a ensinanza da xeoloxía que organiza a Asociación Española de Profesores das Ciencias da Terra. Todo un reto para os organizadores, xa que asistirán 175 profesionais procedentes de toda España. É a primeira vez que fan un simposio nun medio rural, especialmente cas dificultades que ten todo iso e cos sobrecostes que iso xenera. Nesta dinámica intentamos convencer aos responsables da EPEC de que o Xeoparque Mundial da Unesco Montañas do Courel era un sitio ideal para facer este congreso. Eles plantexaban moitos problemas de logística. Eses problemas de logística están resoltos porque a Diputación nos vai botar unha man en todo isto. A Deputación colaborará cos aloxamentos dos participantes e os desplazamentos na zona. Segundo se apuntou durante a presentación, este simposio convertirá os profesores asistentes nos mellores embaixadores do Xeoparque da provincia. Esta cita tamén vai a ser unha oportunidade única para destacar esa amplia riqueza xeolóxica, cultural e paisaxística que ten a provincia, centrándonos especialmente nesta parte do noso territorio, e precisamente o impulso do turismo é un dos eixos fundamentais do compromiso que temos na Deputación co desenvolvemento sostible do noso rural. A colaboración da Deputación forma parte da aposta que desde o primeiro momento fixo a institución provincial para ir da man cos concellos de Ribas de Sil, Quiroga e Folgoso do Courel para conseguir o primeiro Xeoparque Mundial da Unesco que tivo Galicia.